A Insoa dos Poetas acolleu a 17ª Festa da Palabra adicada a Castelao. Durante o evento procedeuse ao descubrimento da nova instalación escultórica. O autor, o escultor ourensán Antón Pulido, homenaxea a Castelao coa peza A Porta de Castelao, realizado a partir de ferro e pedra. No evento tamén se presentou o libro Castelao Escritor, recentemente publicado pola editorial Galaxia, cos textos inéditos de Eduardo Blanco Amor. Trátase dun volume que recolle ensaios e análises que exploran a obra de Castelao e o seu papel como defensor do Estatuto de Autonomía de Galicia, como caricaturista, crítico ou como autor de textos sobre a emigración e o exilio. Durante o acto tamén se entregaron os galardóns desta edición: o novelista César Lorenzo, a xornalista María Xosé Porteiro, a editorial Galaxia, o Cineclube Padre Feijóo, a Irmandade da Sanidade Galega, o CEIP Curros Enríquez de Celanova e a Ramón Aguiño.